Que sei. Será como o resto dos anos, non? Menos mal. Ah, parece que era este, pero... Él las encantadas, sí, que de este, pero de momento asignado no tenía nada. Para xa para a confianza máis bonito. Mais estes primeiros partidos hai rapaces de vacacións, non entrenan o suficiente. Claro. A ver, ela que sí. No, él es lo que me dice que no compañero solo na portería, sobre todo la verdade que dar moito máis confianza na portería. Non la vou contar agora, e dicir que non, A ver, las cadenas de Marta non quero, Marta non quero. Bueno, estás jugando de extremo máis lateral, directamente de lateral. Non sei, Pero intentaron con Marta. se non é exclusiva, se ter a opción de tocar no campo na portería, pode cambiar. Mas se falta calor, macho. Más cerca abre la cantina. pensei que se iba a poñer a frejar hoy. Non estou acostumbrada a ver lo que non frejar na man. Xa me extrañaba. Si no hay nada que vamos a ocurrir. No, é que non queda máis nunca. A ver se carga un pouco eso, non? ¿Este juego de momento o está bueno? Non teño ni idea. La que viene a de esta semana que é Mariña Pascaredes, que dixo que sí. A mí se me extrañaba que non estuvera na o sea, no...
o sudorito. Ahora está, se puede ir. Vale, toma, sí. Dale, pedimos o favor de hacer gracias que un entrenador non está feito sen entrenador. Xa foi entrenador, Xa sei que estuvo no Soeiro. Aquí tamén xa foi. Ai, aquí tamén. Non sei se é porque xogaron o ano pasado o pase a Final Four ou é novo. Alguna. Ahora de segundo ano que non están, Claro. pues, Díxeme que estou preparada. Só comprei estou comprando.
¡Vamos, Emma! ¡Bien! ¡Eso, Emma! ¡Vamos, Emma! En baixa. Quen queda o rebote? Bien, bien. Bien, Vicky, ¡Bien, bien. Vicky, bien! Ahí no está final. Están defendiendo todos, ¿eh? ¡Bien, Emma! ¡Va, Emma! Bien, ¡Bien, Paloma. Paloma, bien! Y ahí, casi, casi. Va. Bien, bien. Temos os de oferta. No está arbitrando. Eh? No está arbitrando. La desgaste está marcada. 2 minutos.
vente. Va, Emma, va! Adiante, Telma. A partir de la cruzada. ¿Dónde va? Marta. ¡Bien! ¿Dónde va Marta? ¡Estaba dentro! ¿A ti para dentro de la línea coña así? ¡Ay, mi madre! A porteira pisando a línea para isto e non está dentro. En mi vida. Oye, defensa dura, no otro lateral. Bien, Vicky. Ahí no cerraron, ¿no? Bien, Paloma. Bueno. Bien, Emma. Atenta, Marta. Ahora él. Cambiar lateral. Pasada la pena. No, infantiles. Hostia. ¡Eh! ¡Arre, carajo! Seguido así, eso. Paloma de una. De campo, chicas. Extremo. Extremo. Ay, no.
Vicky. Machi, Carval. Rebote. ¿Quién sube? No sube nadie. Van a marcar gol, mira. Un 2 menos. Eu apuntando para o outro lado. O direito da câmara totalmente. Más rápido. Aí Pero todas. foron pasos. Ahora pueden hacer 4. Ah, é verdade que ahora poden hacer 4, non? Si cambiar as normas. O primeiro que collen é 0. As nosas saben, depende do que querían. Se me puxeron malos. E non fai nada, ves? No. Se fora na outra área, o mío sí, pero nesas xeras que non. No. Bien, Paloma. Sigue, Paloma, sigue. Vamos, Elena. Non cambiamos. Primero que lleva la mano, lucha libre. Esto es como más bacalita. ¡Sí, Madrid! ¡Bársela! Penalti, home. No. ¡Vamos, Sara! ¡Bien! ¡Bien, Emma! ¡Bien, Paloma, bien! Esos tres Sara de piloto. A ver, Emma de lateral. Ou Emma de Vicky de lateral. Debe estar fondo por ahora. Supoño, é que Cascadito moita non nada, non fixo nada, estará preparado. Ah, son todos.
a de ir rotándoas a todas seguramente en distintas posicións. Debo empalles hasta Cañiza, Agora sacou, non é? A deixaba moverse, andaba aí destrando. Dios. Tampouco tamén vai ser consumido. Xa lle... Porque vai o bicho desta manera. Parando a lateral. Vicky. ¿Qué pasó? Línea. Haciendo yo voy. Bien, bien. ¡Hostia! Ataque. Ataque. Bien, Paloma, bien. Bien, Paloma. Juan Mañán, Darsenio. Quedase clavada e Alba. Entra Iria, ou Iris, bum, bota contra ela e caí dentro da área. E vai
e non sei que pitou mal, pero ainda non se sabe, pois, agora a tarde non sei como que pitou. E vai Juan protestou, amarilla. Pero Alba estaba quieta así, e vai contra ela como un tanque. E é da rodilla para baixo. E outra, así que máis. No, pero déjame solo teñen 30 euros, ou 35. Esta bota aire quente. É que moves aire quente. Ai, Dentro. ¡Bien, Alba! Pero bueno, era circulando por dentro, pero bueno. Igual era para que se luciera Emma. Bien, Paloma. Volvemos aos inicios infantiles. Pero tú non ves ninguna... No, digo 30. Son 30. Bueno, non Teñen que corregirse todas, pero non teñen que encaixar. Ahora isto está facendo provas con todas. Está facendo provas con todas. Se solo tira unha cría, é o que acabo de decir, volvemos aos inicios de infantiles. é partidario de que non xogadas a cadentes e que as demais xogaran e aprenderan. Ao final aquí, Pero quitas a Paloma que de Iria. Estamos na É que mesma. daí estamos na mesma. Estamos na porque mesma. estarían xogando. No. Ahora o outro día estou para contar o entrenamento. No. Mentre non hai un entrenador que vexe os problemas que hai, non hai maneira, Carlos. Nós desde aquí No, nos pero conta, escoítame, pero as cousas vexen nos entrenamentos. Mira, escoítame, por exemplo, chega aquí a pelota a Vicky. Vicky non entra. É que non entra. Chega a pelota a Sara ou a tal. Non entra, non tiran. Están buscando a Paloma continuamente. Entonces, a única forma é que falta Paloma. É que teñen que elas É cada ilha, é cada ilha. Eu non sei cada ilha. Eu estou dentro outro día, eu non estou e hai un problema moi grande que con os entrenadores non temos problemas. Non temos problemas. Estou dicindo. Pero o outro día só non é frustrado realmente. E vai ela despois ainda por máis, para terminar o entrenamento de perdón. Parece que está ben. A ver, é un entrenador, o entrenador non ves. Joder, hai que xogar, mover o balón. Non, colle o balón, pasa a compañeira, recibo, pum, entra, ningún problema. O mismo. Entón, se sacamos un, entón hai que sacar 10. Tenemos que entrenar unha a unha. É unha costumbre que hai generalizada. Hai que aprender a xogar en equipo. Non hai maneira. Non saben Está xogar en equipo, generalizado non no saben. club, e non hai maneira. Neste club aplaudese eso. A boa é a que fai eso. Quen son as boas? Quen son as boas? Raquel? É José. Sí, é a costumbre que se leva de la Y sabes que en todos los cursos extremos es lo menos pelota del chico. Pero non de extremo, a ver, a ver. ¿Qué pasa? Que Tranquila, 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 tranquila.
Aí tes. É o xinta de un pasivo máis. Aí tes. Para que levamos os vídeos infantiles, Carlos. Non é por dicir que é ahora, non. Elevamos de infantiles con todos. E vamos dicindo, non hai maneira, os entrenadores non ven, non queren ver. Non queren ver. Entón, momento non se corrija eso, tenemos que depender de Paloma e de toda a vida. Toda a vida. Seguido. Estamos unha menos. É que é seguido. Para, Emma, para. Para, Emma. Vamos a lo intento. Aroa desde fora, Aroa. Antes me pasó, Ah, sí, Paloma sí. pasamos. Sí, Al final Paloma sí. podía contra él. Vamos, claro. Normal. Paloma iba andando, iba pasando, iba tal. Venga, Aroa, va. Carla, hay que ponerse por lado. Nada. Muito ben. Tamén teñen que marcar, que xogan tamén. Quedouse quieto, non tirou nin para atrás. En Marabia se colaba para un gol. Home, cato peso sí, pero... No, pasas. É o primeiro partido que xoga e nunca xogaron. Como equipo nunca xogaron, de momento. De momento non... Falta moito rodaje, nino. Que faltan cousas que... De momento. Dani, como non sabía se iba a ser el entrenador, tampouco se arriesgou a facer nada con elas. Entrenaba casi infantiles, pero non... Juan sabe que é entrenador del senior e mirabas a mañán e por máis ou menos era isto. Vais a pensar que era moito mellor. Bueno, pero el non pudo traballar con elas como... É pretemporada ainda, queda moito. Aroa dicía
No hicimos ninguna jugada de ataque, no hicimos ninguna jugada de defensa, vamos a defender 6-0 y no sabemos. Puxo Álvaro, claro, eu xoga en pivote, como xogaba Cascaritos no pasado. Non eran as Cascaritos no pasado. Pero de pivote aquí me parece a mí que non pode xogar. En infantil nos pone de lateral, está ela que prima, que non quero xogar de lateral, que ela que é pivote. Pois pivote aquí me parece a Pivote aquí mí me parece que vai chupar me pouco. parece a mí que non lle vai chegar unha pelota en toda a temporada. Porque non saben xogar co pivote, por empezar. É que non Para saben. xogar co pivote tens que estar moi, tens que ter un xogo moi organizado. O pivote non lle vexo eu. De momento non saben nada, era o que dicía él. A ver, non sei que xogadoras teño aínda, non sei. Ten que ter xogadas xa ensayadas, pim, pim, Claro, pim, pero de pam, momento non teño nada. Soltolle tal, ten que ter todo moi preparado, moi ensayo. E digo, bueno, É a primeira vez que están todas xuntas, xa. Que pasa? Que, bueno, un equipo para traballar con el. Sí, é un equipo, teño un bo equipo. Para traballar con el. Si entrenan, poden facer un bo equipo. Teñen que perder o medo tamén a entrada e a tirada. Ah, sí. Porque non pode ser como pasaba en infantil. Buscábamos a Paloma, buscábamos a Paloma, buscábamos a Paloma. Son É soluciones. que é o que vai pasar. É que son soluciones nada. Vale, que Paloma ten unha moi boa xogadora que ten un nivel moi alto, sí. Pero iso así non o equipo non vai. Que ganes un partido, sí. Así non nos vale de nada. Teñen que tirar todas, teñen que entrar todas. Teñen que mover a pelota todas. Para iso teñen que entrenar e dicir, Paloma non pode tirar. Paloma non pode entrar, non pode tirar. Teñen que entrenar e facer así. Teñen que agora acostumbrarse e incluso a Paloma, bueno, se viene a Paloma. Empezou aquí o 20%, empezou tal, empezou soltando, pasou ao final e todo. Pero, Ela tamén que lle gusta facer sí, lucirse, pero bueno, que soltando, soltaba a unha, soltaba a outra, pero al final volvía a pelota. Porque sí, porque fan ela, porque xa fan así. Porque non saben fazer outra cousa. Non saben facer outra cousa. Nos enseña outra cousa. Se volve a pelota para o medio, está claro que Paloma desde ali non lle vai pasar o extremo. No. O extremo que ten pasado é o lateral. Esta lle tiña unhas gafas. O gol aquel, o lado del... É que a porteira estaba pisando a línea e fixo isto porque lle o balón dentro. Sí. Estas non lle deben palla ás do Cañiza que xogan contra nós, Non lles deben pallas ás do Cañiza que xogan contra nós, Vemos isto con cambio. Enganchadas unha cría para tamén no medio meterme ese eso, sabes? Xa. Falta voluntad ese eso. É máis así por temporada. Decía un que traballa con, bueno, está traballando estes días ali, que el, cando foi á universidade, viña de xogar ao fútbol e cando chegou á universidade, pois xogar ao balonmano, non? E que xogar ao fútbol, no fútbol é todo a agresividade. E claro, pois xogar ao balonmano e collía, agarraban, che iban a por ti, e os do fútbol xa iban, e dicía el, e vías que os do balonmano non van a facerche daño, si, agárrenche, pero que non van a facerche daño, non. Despois daste conta que diste, pois, é moi sano, é un deporte moi sano, moi limpio. É de contacto, pero é limpio, non vai a facer daño. Ten que haber algodóns, ten que haber usando en defensa, ten que haber. Sí, pero non vas a facer daño, claro. Outra cousa é que fagas con Exactamente. Bueno, no balonmano está todo moi ben. Pero o taberneiro non abro a bar. Eso non, Ese é eso se pode. imperdonable. Ese é imperdonable. condicións claras. Con viola. O próximo día que teremos never. Facer unha acampada aquí. Que era eso? Como sigamos así, vamos a empezar a temporada vamos a ter que comprar os ventiladores estes de cuello. Madre mía. Nos pabellóns tanto se pasa frío como se pasa demasiada calor,
para o primeiro partido, a Dani ten que falar con eles, ten que ver os partidos, hai que analizar os partidos, hai que ver como se xoga, hai que A Dani tens que poner con elas que vai si queda con elas tens que poner e centrar. Hoxe está facendo, xa ves que está facendo pruebas, que se está cambiando de sitio, está facendo, hoxe é para facer pruebas. vai sacando, pero ten a súa, non se pode sacar o equipo inicial. Vai asegurar un partido, despois, vai a facer os seus cambios, Vai, Terá que mirar. para que Quedan fora da casa. é que de momento tampouco poden entrenar con todos porque non viñeron. ten que entrenar porque la van a ir ao Cullededo, O Culleredo Por mal equipo que teñen, Cullededo por mal equipo que ten, que tampouco se nada. non creo que sean muchos. E estes, digan tú, pues, falta de un falta de pelota, teo Sí. Dani foi o que dixo, A min dá mi jugar ao ganar ou perder, o que quero que aprendades é a mover o balón e a pasar, é o principal. É o principal. Pero hai que dar tempo para traballar con eles. Non se pode juzgar porque non... tempo non hai, porque o tempo agora é o empeza a sair plata. Pero este equipo casi lleva la pena usar. Quedar en plata. Quedar en plata e intentar quedar arriba. Vamos a ver. A teoría da Aroa, quedamos en plata, ganamos plata. Ya tenemos un trofeo y una medalla. Vale, y después vamos a Final Four. Y ahí, si ganamos, pues tenemos otro. Tens que luchar o quinto de ouro. Claro, bueno, pero xa tes unha medalla para la vida, xa te estás asegurando unha medalla. Nós ano pasado, xogamos Sí, co... quinto, que foi Culleredo, por a putada do Bueu, Xa, sí, do Cangas e... Cangas é o Cangas é o Guardés. E o Guardés, non, Cangas é o Guardés. Pero o Cangas é o Guardés. Meteus o Guardés e eso foi. Este ano foron de comandar ao equipo. O ano pasado un Bueu por 1.000 e a segunda volta fixo con nós metémonos. O ano pasado a Liga estaba moi igualada, podía pasar calada. Nos metémonos porque o Bueu na segunda volta non deu unha. Que se non se fodido. Ganamos tamén o Campollal, ganamos aquí na casa temos ganado o Guardés, pero este año, ojito que por bien, O Culleredo que ten dous pabellóns. Porque o outro día onde foron xogar os cadetes era no outro, non era no que fomos nós ano pasado. nós fomos cando foi, hai un que está ali medio de unhas casas ali que foi onde xogamos a Final Four infantiles, as infantiles non se jogamos. Non, non estábamos. Non estábamos Non estábamos. O ano pasado tamén fomos ali cando xogamos. Ese foi onde se xogou. O pase a Final Four. Onde xogaron eles en campo de fútbol ao lado. Será o Será outro, porque ali non había campo de fútbol. mi squad que sale Sí. Pero que outro día estuvo nos campos, hostia. Debe de estar abaixo Tania, non? Debe de estar abaixo Tania. cando xogadas a semana que ven. Semana que vem. Pero, bueno, ya estará pendiente de que os partidos todos hai que xogarlos. Está por día 5, Que teñen Se está por día 5 ainda por fin de semana. ten que ter unha boa actitud en defensa. En defensa ainda, bueno, ainda o sea, non está mal en defensa, Se é o día 5, é para outro, este fin de semana. O próximo fin de semana é o 30. Non pode dir eu. Vamos poñero, a ver se poñen o domingo. O 5 é domingo. A ver se poñen o domingo, pero como o poñen o sábado, non pode dir. Para ver, porque eso ainda os partidos hai que poñerlos, Xa, home, pero
Eu o traballo por mañá, o traballo por a tarde, lá non vou poder ir. Teño partido tamén coa Dosa, que termina por semana, e o jueves a última hora vai ser, sabes? Porque se sacamos do medio, quedan as caretas libres, sabes? Non vai a ser. Bueno, ahora que non lle entra pájara como a Arsenio. Porque a primeira parte da comemos lo mesmo. Había continuidade por un rato e de ter estado Claro, eu penso que a Juan tampouco me interesaba moito pasar, penso. A actitud que se deu non deu... No, pero no, vamos a ver, se non foi tampouco a aportar aí a tal. Creo que foi moi ben aportar a igual a dirección. Pisou Agus, madre de Dios, Agus cantas veces pisou. As que non claro, porque eu viñe dúas, dos golos que marcou do extremo, marcou 3 ou 4, 2 pisou, claro, a regaño. A do extremo. Claro, xa sabes un pouco a quen tes e distiu, a ver se colles en ti ou perdes todo. Pero bueno, mira, cosas pilas en la segunda evaluación de tal, que cuando le echas para acá y le echas para acá, pues sí, para gol, A Rosa. Non debería haber plano, ¿verdad? ¡Emma! Antes se perder el cuello de oro, como se dejan a la Arousa. Non é estes. Deberías. O Arousa témolo con juveniles e máis con cadetes? Eu creo que sí. Eu creo que estades mezclando juveniles e cadetes, Tienes que soltar o balón, Vicky. Se tú despediante, fanche penalti. É que parecido para atrás. Bien. No, nós aquí somos tres, claro. O Brigantium, o Culleredo e nós. Gigante non está descuidoso. No, para nós estamos en juveniles, joder, estamos buscando. Estamos buscando. Pode haber un empate de Culleredo. Bien, Iria, bien. Claro. Aroa. Bien, Aroa. Bien. Yo tenía que entrar. Ahí tenía que entrar a cojones. Bien, bien. Bien, saltas aquí en el lugar.
Fai non me gana. Metes unha cabeza no plato. Caro a sola! Non queda nadie ao rechazo. Non queda nada bote. Bien, Sara. Bien, Sara. A verdade que nunca comentou nada do tirar con algo, pero penso que non lle chista moito. Sí, que lle gusta. Sí. Pero sempre las tiramos mismas. Mira, Sara. Ay. No, Sara. Corner! ¿Qué se le dio? Doulle a la cama para coño! Bien, muy bien. Ahora va a decir, cuando Bien, yo Raúl. pito algo, tú no me Claro. escuchas. ¿Ves? Cuando Pito yo yo. pito, Se le dio la patada, hombre. Home, sí. Que sí, Raúl, sí, esta vez. ahí bien, Raúl, bien. Bien, Raúl, Bien, bien! Raúl. Bien, Raúl! Sí, señor. Pero este es su barba. Qué cara esa. Non veo unha. Nada. Nada. Paco está por non picar nada, ¿eh? Paco está por non picar nada. Hostia. Bien. 2 minutos. 2 minutos esa rapa. Xa dá volta antes de mirar a xogada. Que xa non mira a xogada como acabo. Ah. Outra vez. É que foi? Foi a la contradefensa. Xa non, pero que foi? Porque Lastimou a rodilla. En teoría debía ser Nada, falta en nada, ataque, mira, ahora non é... o que chejar ali, ahora xa lle pasa. Dar penalti de que, ó? Que madre mía. Dima. Non, home, non, o pequeno non día renovar. Raúl, hoxe non aprendes nada.
Salud. Paloma está bien, está... Sí. Oxe, non ten moito que apretar. La primera parte que usamos nosotros, ahora foi. Sí, ahora foi. El mismo que na primeira parte nós. Tiene que se queda agarrando. Pero era para no aproveitar. Penalti. Cuando foi o noso aquí, agora é aquí. A vara de medir é igual por dos lados. Vamos a llamar. Se se adianta un pouquiño, están tirando todos da mesma maneira. Non hai prisa, non. Vamos, vamos. Mira, pivo. Bien, Joaquín, bien. Hay que quitar tarjeta amarilla. Tarjeta. Tarjeta amarilla, espera. ¡Hala! Bien, Joaquín, bien. Joaquín, ya está, bien. Caray. Qué retrasado mental. Este chaval que tiene un retraso pero grandísimo. Qué retrasado. ¿Qué macho tienes, tío? Caray. Usted se ve que ten un tema personal. Sí, no, é que é personal, sabe? Eso o outro, non? É no principio, non? Sí. Eso o outro. Mira Aroa, coño. Levanta la vista, coño. Os extremos xojan tamén. Entra Aroa. ¡Aroa, va! Bien, Aroa, bien. ¡Venga! Vamos a complicar el partido. Número 7. ¡Va, extremo! Por ejemplo, Parvo. Champe.
Tremo. Ahora. Sí, home, sí. Sí, sí, sí. Pues mira, ya íbamos de sete tamén, ¿no? Bien, Emma. Bien, Emma. Tranquila. Marta, a ti te toca. Xa, non sei, antes tamén me fixo así, non sei como le No, xa estamos ollos. Va, Alba! Ei! Penalti. Penalti, hombre. No, Jovín se marcha. Joaquín se marchaba, buen home. Sí, home. Como se che ve o plumero, Juan? ¡Rebote! ¡Rebote, chicas! ¡Bien, Alba! Eu paso, tipo... ¡Arriba! Dani, que te va a quitar la roja. Dani, que te va a quitar la roja. É o único que sabe pitar ao dereito, os tempo muertos. Encima para logo, pero se non vai sacar a roja, é que para non meter. Se está a escribir un testamento.
son F. 6. 6 grupos de canto, de 3 quedan. De 4. Hai un de Oso canto. de, oso de 3. Pódense clasificar como mellor segundo. Cantos pasa, no, estes grupos só valen para son para os coñecidos despois, pero Claro, pero- cantos equipos sois en total? Nos contaste, non? Cantos quedan eliminados? 2. Eu falaban de que se clasifica ou non sei se o mellor terceiro ou o peor. No, eso pode Sí, ser. no, ahora, para. Sí, no, pero bueno, ahora se ganades un partido, se ganas este partido, xa está pasado. Hai 2 de 3 e 4 de 4. 2 de 3, E 4 de 4. 4 de 4, 4 de 4 da 6, e 2 de 3, 20. 22. 22. E doble. Salva. Se foron pasos antes de algo. 6 saltos. Vamos, Vicky. Pero con máis decisión. Bien, Emma. Amiga. Vai ser claro, se lle meteu no pescozo. Adentro. ¿Cómo que no? No. No. Nada. Vamos, Vicky. Nada, tú a Paloma. ¡Bien, Lara! Bueno, puro contigo. Basta. Ande, vai. ¿Cuántos pasos vamos? Por eso, bien visto. Fora por pouco. Por chocou nel, si non, non é. Alba, que se pode ser falta en ataque.
¡Ey! Se le enganchó con el brazo antes. La nariz. Se le enganchó por el brazo antes. Vamos, chicas, va. Asegurarnos. Sí, asegurarnos. Tiramos un par de fallos y va a meter. ¡La defensa! ¿Qué tal? No. Tranquila. Torna o tempo. Ainda ten moito que correr o tempo. Xa, Venga, Albita, Penalti. Nada, bien. No jugaba. Nada. ¡Va defensa! Falta en ataque do pivo. Tranquila. non é tan malo. De vez en cando é igual que así. No. É o que fumé está falando antes. Pero vos te diría, pero Tira, Carla! No se tira. No, hai dos que non tiran. Pero, claro, hai que ver un final, non se pode ir ao rally, non se pode ir a competir. Sabes, hai que priorizar. Pasos. Está dentro. Dame. El primero fue un paso. le daba toque, ya como que... El año pasado, al final de temporada, vi un partido de los infantiles, moviendo bastante bien. Sí, sí. Moviendo bastante. Estas infantiles, como facer unha idea, Hanna, a ver, Nosa. vale, hai moitas que valen para Solo vi xogar. partidos a principio de temporada. Vale? Pero No. al final de temporada vi partidos muy... Sí, sí, Una pelota pero bastante... Va, Lara. Óscar traballou moito con ela. Bueno, despois ao final xa pasamos o último mes xa xogamos máis ao primer que a outra cousa. Esos estilos así, solamente estilo Pero se elas puxeran da súa parte, quixeran. Es normal. Alba. ¡Eh! Son 2 minutos, amigo. Albita, está esperando. Albert, Bien, Alba, va. ¿cómo está la nariz? Va, Alba. Hombre, Eran as dúas casi, sí. Fixeron un sándwich Fixeron con un ela. sándwich con Albiña. intentaba con él, ¿sabes?
de 2 minutos. No, porque non falta. O sea, Pero colleu ya- una por detrás. Colleu una por detrás. Foi falta. Vamos, Emma, que eso non é nada, veña, vamos. Ben, Emma, bien. Pero unha por a outra. Va, Emma! Veña, Emma, va! Creo que non puxeron os 2 minutos ao Brigante, pero bueno, é igual. Sí, ahora sí. Aproveitar o extremo, home. No, ahora casi el día está, ¿verdad? Tranquila, va, tranquila. Tranquila. Dani! No, no, che xa ci dixo que entrara. No, pasa polo banquillo e dixo dos para dar. Xa pasaron os 2 minutos, ven. No, xa lle botaron outro. Pero non, non. No, a nosotros. Vale, pero non son pasaron 2 minutos, xa Va, Vicky! Ai! Bien, así todas. Tranquila. Non debería. No, a ver, si son... hai unhas que... Vai entrar antes a das outras, claro, non sei. Bien, Carla! Bien, Carla. Venga, Tania! Ten por martes tú para o final. Falso, Porque en universidad un día tira pasar un día por aí. Debe quedar igual. Eso non foi, para ver. Sí, carai. Eu estou preguntando por qué. Amarilla, sí, vale. Pero non podedes solicitar que non é ela que solicite este ano. Pero podedes solicitar que este ano Non me vou obrigar a esquecer o filme. Non sabe que os meus amigos. bueno, pero Pasa un compañero mío no lado, así que te preocupes. Vai fresca, que me No,
claro, se algo moi evidente, moi algo xa moi manifiesto, moi tal. Joder, máis evidente non pode. Dele que tú mañan 21 e non che pode pegar ni... Que nos pasou cando estaba de directivo no Frove? Fomos a Campo vale. Lameiro para que foi un jogo, pero a mano nada. O tipo pillou no fora do campo, e meteu no dentro, gol, cousas así, pa man, entregado pa man, un escándalo. Eu pensei que había unha página que sigue polida que era de resultados e que enseime. Chamaron no lunes, eso foi no domingo, no lunes a mediodía chamaron ao presidente, xérenlle que como se volvera a poñer algo sobre os árbitros, que tomarían necesarias, pero moi algunas. Cuidado. Sabes que xa entonces... Como se queda na mochila dun día para outro, cuidado. Esa non día para outro. Na mochila e todo. Mira, pivot. Yeah. Tamén viña Na mujer que foi na Alfoz, xojando eles o Jaleo. Estando eles o Jaleo. Toda a federación aquí. E o Jaleo xogou aí. A ver, as 2 semanas sacan a federación como un exemplo de deportividade. A ver, é que é para poñerlle os esforços normales ou Unha cosa ou outra. Non pode ser todo en guerra. Non, senón... a miña filla non está xogando, eu cravo a miña filla. Ah, bueno, A ver, Yeah. Ai, mi va, yeah. Daño no pelo. Ou aquí, eso non é pé. Non é pé, non. O da rodilla para arriba ainda. O da rodilla para arriba. No tobillo non é pé, verdad? No, o tobillo é rodilla. O da rodilla para arriba. Venga, Carla. vamos Sara. Yes, Sara! É normal. Emma! Ostras, non te metas ali no medio. Despois van a dicir que volves a presentar esta Ai, non berran xa. Ah, van para o medio, non mal. Sei que non berraban. No, xa, pero está...
Alba.